como funciona o motor de vapor de este barco a vapor. Compararano con unha locomotora, unha pota express, e dirán os materiais e o proceso. Agora dirano os meus compañeros. Unha locomotora a vapor parece un barco a vapor en que leva un motor que vai alimentado de agua. Para poder moverse teñen un depósito de agua que se enche. Entón, cunhas estufas que ten por onde sae o vapor con moita forza e pasa por un circuito e fai mover as rodas. Entón, por iso se parece a locomotora e a pota express. Parécese en que o barco expulsa o vapor con moita forza e a pota express tamén. Por que funciona o barco a vapor? Este motor funciona gracias ao vapor que expándese porque é un gas. Por exemplo, unha bombona, cando quitámola parece líquida, pero cando abrímola sale gas. Outro exemplo é unha pota a presión. Cando metemos auga está en estado líquido, quéntase e faise vapor. Cando abrimos a válvula sale con moita presión porque, como he dito antes, os gases expanden. Como funciona unha locomotora? Nunha locomotora primeiro bótase carbón e encéndese ata que se fai lume. Logo, o gas que bota vai por uns tubiños e móvese unha roda. Esa roda move a auga e movéndose a auga e a roda, a locomotora móvese. Como todos os motores a vapor, a auga que hai no interior do motor ten que quentarse e evaporarse, e así ata que se consume a vela que quenta a auga do motor. Para facer un motor a vapor necesitamos estes materiais. Despois collemos unha lata, recortámola ben, que queden todos os lados ben rectos e facemos o motor. E despois quedaría así o motor e agora vamos a explicar o proceso. Proceso. Botas auga nunha das cañas ata que enches o depósito. Entón tapas as cañas e o metes na auga. Destapas as cañas e pones unha vela. A encendes e verás como a vela quenta o motor. Ao cabo dun rato o barco móvese polo vapor que sae polas cañas.